O futuro é hoxe, un espazo de radio con Modepen. E abrimos agora un novo programa con Modepen, o futuro é hoxe. Está con nós, como cada 2 semanas, Alfredo Hernández. Moi bo día, Alfredo. Hola, buenos días. Eloi Delgado, moi bo día, Eloi. Hola, bos días. E Manuel Martínez Tato, moi bo día. Bo día. E hoxe imos a continuar con ese ciclo que abrimos hai 2 semanas, onde falábamos da débeda exterior de España e da repercusión desa débeda no público do noso país, non, Alfredo? Sí, es la idea. O sea, si no hablamos de pensiones, pero hablamos de la situación mundial, de lo que está ocurriendo, es cómo siempre es enfocado a cómo va a repercutir sobre el gasto social. O sea, ya no solo en las pensiones, sino en educación, en sanidad, en todas estas cosas. Porque claro, cuanto más dinero se debe, menos hay. Porque siempre se recorta al de siempre. O sea, a los que tenemos una nómina o que tienen una nómina que es clase obrera y que viven solo única y exclusivamente de esa nómina. Esos son los que al final de la corrida es los que tenemos que pagar todo esto. Entonces, un poco hoy, bueno, después de ver muchas cifras y muchas cosas, pues quiero hablar de la deuda de Estados Unidos de América. ¿Por qué? Porque sí que nos influye a nosotros, porque nuestra cultura es anglosajona, o sea, dependemos de América, las películas son americanas, o sea, todo dependemos de ellos, la tecnología, todo, la música, incluso todo. Entonces, es un país que en este momento tiene una deuda de 33 billones, billones con B, que esto va cambiando, porque cuando me preparé para venir al programa se hablaba de 33, ahora van ya por 38, o sea que es una deuda que está creciendo. Pero hai cantos días tiñas ti o dato dos 33? Pues no sé, esto lo busqué, era para el 2023 y ahora pues, o sea, en un año o cosas así, pues va subiendo. Esta deuda genera unos intereses que son superiores al gasto militar que tiene Estados Unidos. Tener presente que estamos hablando de un país que tiene más de 700 bases militares por todo el mundo. ¿Para qué? ¿Para conseguir la paz? ¿Sabéis el gasto de qué significa todo esto? ¿A quién le están pagando los intereses de esa deuda? Fundamentalmente a Japón y a China. Japón es aliado, pero China se supone, o según dicen ellos, que es el peligro para ellos. ¿Cómo se sentirá un americano a la hora de pagar sus impuestos, que parte de esos impuestos se va a ir a su principal enemigo que le están diciendo, que es China? Pues no digamos nosotros. Todo eso tiene repercusión sobre nosotros, porque esta deuda es imparable. O sea, no la van a poder, es imposible porque supera el más del 100% del Producto Interior Bruto de los Estados Unidos. Si tenemos en consideración que toda la industria o gran parte de la industria americana ha sido desmantelada y se ha mandado a China y a otros países de fuera, entonces se está creando una crisis porque, claro, los dueños de los que comercian con estas fábricas que se han llevado fuera buscando una mano de obra más barata, siguen vendiendo al mismo precio o más caro. Claro, estos se están enriqueciendo mucho, no, muchísimo. Pero el ciudadano no tiene empleo, las facultades, tú terminas, has estudiado en una universidad, después como no hay empresas, tampoco tienes empleo, te tienes que salir fuera. O sea, el caos es total. Esa situación que estamos abordando en Estados Unidos, pero que nos interesa realmente porque habitualmente non é o próximo, non? O que nos afecta a nos. Porque todo esto, ellos van a salir a sacar dinero de donde puedan. ¿Y de dónde lo van a sacar? De sus amigos o de sus aliados, yo diría más bien de sus colonias. Nosotros somos Europa, por lo que yo veo y de la forma que se está comportando, para mí es una colonia de los Estados Unidos. Entonces el primer recorte va a ser con nosotros. O sea, nosotros vamos a tener que pagar gran parte de esa deuda. ¿Y cómo lo vamos a pagar? Recortando en lo de siempre, en los servicios públicos. Porque claro, no se va a recortar en otras cosas. O sea, aquí siempre pagamos los de siempre. Precisamente sobre iso tamén hoxe Eloi vai a facer fincapé nesa repercusión no público desa débeda de Estados Unidos, neste caso, Eloi. Sí, bueno, vamos a ver, eso xa comentábamos a vez anterior. Aparte de que é un tema É un tema do que se debería falar máis, pero de moi difícil acceso e aparte de moi difícil de facer comprender, porque a xente e nós casi temos a obligación de, xa que non o fan quen ten que facelo, desde a nosa posición é falar para o noso entorno, para que nacemos. Efectivamente, estos datos a veces dan medo, pero claro, tal como está montado o sistema e tal como dependemos, xa non vou a Estados Unidos. Sabemos que vivimos nun país europeo e que todas as decisións, incluídas as económicas, por suposto, para eso estamos no euro, se mastican e se deciden en Bruselas. Eso está claro. Eu, un pouco facendo contrapeso ao que decía Alfredo, porque hai que analizar todo desde todos os puntos de vista, a ver, nós como cidadáns, como pensionistas, como os yayo flautas e os que vides atrás, eu trataría de moderar un pouco e simplificar e aparte tranquilizar. É dicir, si nós seguimos como país funcionando sin presupostos, curiosamente, sin presupostos, durante 3 anos, temos superávit, está previsto, é moi curioso, estes son datos da propia Comunidade Europea e dos que manejan o Fondo Mundial, a España está previsto que en 2 anos o déficit se reduzca. En vez de estar polo 103%, pasemos a alrededor de un 92, 93%. É dicir, eso, pero por qué? Porque volvemos a ser o país que durante estes últimos anos máis crece. As razóns non vamos ahora a discutila en ningún momento, que se é máis por servicios e polo que sexa. E ademais porque conseguiuse unha estabilidade a nivel general e unha tranquilidade no sentido de que aquelo polo que estábamos loitando, que é que as pensións como mínimo sigan como están e se incremente o IPC puñetero, que todo o mundo ten acceso a un mínimo, unha sanidade, a un mínimo de ingresos vitales, pero que están aí. Isto en outros países, non vamos a ir a Norteamérica nin por aí, eso non existe, é unha utopía. Temos que conservar eso. E podemos conservalo como? Pois exixindo. Esa é a clave. Exixindo que se nos respete o que temos, que todo o mundo aporte, e que a utopía de que volvemos sempre a dicilo, e canto máis o digamos, eu creo que sempre nos quedamos cortos. Calquer país avanzado ou mínimamente civilizado, sin impostos, é incapaz de ter servicios sociais, nin servicios básicos. E nós, polo tanto, en utopías non creemos, creemos no que se palpa, no que se cobra, co que se come. E, sobre todo, tendo en conta que, como a natalidade cada vez é menor, en general, de vez en cuando surgen ideas destas peregrinas: vamos a darle no sé cuánto y a la que traiga un niño le damos la puñeta, é dicir, non dades nada e aparte cada vez que prometedes ao fondo non aparecen. Hai que ir máis alá e non estamos conseguindo todo eso. E se consigue na calle, se consigue exigíndolle que aqueles que administran os nosos impostos que non nos rebaixen, que os manteñan ou os incrementen, pero con unha razón clara, é dicir, incrementar a natalidade, pois se hai que facelo, se fai. É como se fai noutros sitios, donde se paga non o 10, se paga o 40, pero se manteñen as promesas. Eso que hai que facer. E non vir con contos de historia. Mira, un pouco para rematar e despois seguimos. Estamos escoitando, porque claro, aquí estamos en precampaña permanente. E quen pagamos os platos rotos? Eu podo vos xurar que non vexo os telediarios hai polo menos 2 ou 3 anos. Leo a prensa unha vez a semana. Sin embargo, cada vez que encendo, eu personalmente vexo vir como, vamos, con un ano de adiantado, porque a experiencia che enseña que a mitad é mentira e outro é para manipularte. Somos un país onde a natalidade baixa. Temos un índice de empleo máis alto nos últimos anos. Iso é certo, porque esos datos os pode contrastar calquera. E de repente veñen iluminados que dicen: "Nos quitan el trabajo, temos que mandar para fora a 4, 5, 6 millóns de emigrantes", que según eles. E o último dato, de hai 3 meses. Cotizantes á Seguridade Social estranxeiros, 3.100.000. E eu digo: vale, collémolos, mandámolos, e logo a ver quen paga as pensións, a sanidade, a cultura, xa non digo as festas, porque estas están pagando as festas, é curioso. O que detraen da sanidade depois se vai para as festas. Que xa falaremos depois pa onde puñetas se van. Porque hai moito meollo. O que nos preocupa a nós é, efectivamente, se un país, aparte de ser deficitario, se abandona e ademais é deficitario, pide préstamos e non cobra impostos, xa non digo a quen os ten que cobrar, e non cobra impostos, imposible manter. Imposible. Ti non podes manter unha casa se non tes un mínimo de ingresos. E con eso, se a xente non o ten claro, a nosa misión é recordar que un país non se fai, como dicían antes os que, bueno, na época de tal, non se fai con padrenuestros. Non. Dentro desa visión, que son complicadas todas esas áreas que comentabas, porque claro, incluso falamos agora de inmigración, non? Moi complicado abordalo. Tamén imos a falar un pouquiño agora do futuro ou da previsión que consideran dende Modepen que vai a vir, non? Entón, Tato. Bos días. Oye, en Europa, España é o cuarto país industrial. Alemania, Francia, Italia e España, como cuarto país industrial. Desde fai 3 anos, máis ou menos, España está sendo un dos países que máis crece económicamente. Non moita diferencia, pero con respecto a Alemania, pois agora mesmo está en 2 puntos por riba. Pero temos un montón de problemas estructurales, culturales, o sea, de unha cultura malentendida, e vou dar catro datos. De aquí a 2030, que perspectivas hai para Europa e, evidentemente, para Europa, España, como país miembro, non? De aquí a 2030 se estima, os estudios que hai feitos, que habrá unha recesión alá pa 28 e 29, unha recesión bastante grande, é unha previsión, eh? E no 2030 a media da Comunidade Europea se estima que pode crecer alrededor do 0,4 ou 0,6. O sea que é un crecimento moi baixo, entendendo que a media significa que habrá países da comunidade que estarán en recesión. Que nos pasa a nós? Claro, todo iso vai a repercutir no benestar social, o sea, nas axudas sociales, na sanidade, na educación. Aquí en este país, dentro desos estudios, temos uns cuantos problemas estructurales que veñen xa de fai moitísimos anos. Un deles é o sistema educativo, non está adecuado ás novas tecnoloxías e ás necesidades modernas da industria e dos sistemas productivos. E logo temos o outro problema, que é que hai un porcentaje da xeneración que nin estudia, os ninis, nin estudian, nin traballa, e é dos máis altos de Europa. E logo temos outro problema estructural, que son as ausencias laborales. Ahora en España estamos cunha media casi do 8% de baixas laborales e eso un país non pode aguantarlo, porque ademais está demostrado e con experiencias que un porcentaje altísimo son as baixas fantasmas. Non hai tal necesidade de coller unha baixa. Digo que non pode coller como gripa 15 días de baixa. Esos son sistemas estructurales que non é fácil correxilos, non é fácil correxilos porque goberne quen goberne, Son estructurais. Sí. E entonces as empresas se aproveitan desa situación, porque ademais é así, para non subir salarios, generar recortes e la leche, e dice: No, mire, eu teño unha ausencia laboral. A ver, corríxanme ustedes, de tanto por cento, e teño unha pequena empresa con 30 traballadores, ten 12 de baixa, pois, como non pode funcionar. Logo temos un terceiro problema estructural, que é a administración pública. A administración pública en España está sobredimensionada posiblemente polo sistema político, non? Que é goberno social, autonomías, diputacións, ayuntamientos e chiringuitos. Entonces, eso genera un porcentaje altísimo de funcionarios que non son necesarios e ademais que non están formados para cumprir esa función, un porcentaje alto deles. Co cual, pois é un problema que vai en contra tamén dos nosos intereses, non? Porque non temos unha sanidade adecuada, non hai médicos suficientes, vas á administración, hai nunha ventanilla ali, aténdente ou non te atenden, cada vez vaise corrixindo, pero están catro ou cinco ali dentro, pois falando de fútbol ou del modelito de última hora. Administración pública, e a cuarta? Eh? A cuarta? Sí. A cuarta é que a previsión que hai para España daqui a 2030 non é tan halagüeña como ahora. Claro, te conta que son previsións daqui, falta ainda 5 anos para 2030, en 5 anos na humanidade poden pasar a tira de cousas, pero non hai grandes, non hai que ser optimistas. E sobre todo por isto, non? Non? Porque aquí temos a mala costumbre de que se cambia de goberno e todo o que fixo o outro, pois tiras abaixo e empezas de novo. Entonces non acabamos unha obra nunca, sempre estamos empezando. E iso genera pois, gastos superfluos, xa non falo das comisións, non? Eso tamén, eso é importante. E, bueno, A modo de peche, me pedía esa palabra Alfredo. Sí, no, ¿Quieres comentar algo? Para terminar. Sí. Terminar. Si ya acabó Manolo, pues entonces ya sí tomo la palabra yo. Bien, yo quería contar un poco una anécdota, ¿no? Llevamos años viniendo aquí a esta casa, que siempre nos habéis atendido estupendamente. Teníamos un magazine por las mañanas, que igual teníamos 10 minutos, que teníamos un cuarto de hora, que un día nos decía: "A ver, iros para casa, que hoy está cubierto". Nosotros agradecidos siempre, ¿no? Pues siempre nos habéis tratado muy bien y nos seguís tratando. Hasta que un día, al acabar el programa, salimos y Betty nos pilló aparte y nos propuso la idea de tener un programa propio, ¿no? Entonces a mí, en ese momento, me dio ilusión, ¿no?, poder disponer de media hora para poder prepararnos un tema. Incluso nos dijo el nombre del programa. En ese momento yo no caí en el nombre. Pero después, haciendo una reflexión, el título de "O futuro é hoxe", pues pienso que es que no podía tener mejor nombre el programa, porque nosotros, como decía Manolo el otro día, estamos en lista de espera. Quiero decir, estamos en una edad que estamos en Eso lista estamos de todos, ¿eh? No, A pero ver, nosotros ¿ás más, veces? quiero decir, pero nosotros más. Y me lo digo porque, bueno, esa palabra ahora está muy de moda, ¿no? Estamos en lista de espera. Pero el problema es los que vienen detrás. Nosotros seguimos luchando, estamos aquí, estamos denunciando, estamos intentando hacer entender a la gente lo que pasa, pero nosotros no podemos hacer nada. Tienen que ser ellos. El futuro es hoy. Y entonces es la gente que viene detrás de nosotros los que realmente se tienen que preocupar de todas estas cosas y tienen que tomar partido. Mira, el otro día, y para terminar, una anécdota que comentaba. Tuve que ir a hacer una gestión ahí al polígono Misueiro, y iba de Tuya hacia allí, y ya cuando tomo el desvío por la autopista, veo que había una cola inmensa, ¿no? Cosa rara, ¿no? Íbamos funcionando, pero poco a poco. Cuando cruzo por arriba del puente, veo allá al fondo que había gente con pancartas. Yo en ese momento no me di cuenta, hice las gestiones que tenía que hacer allí en el polígono y cuando volví a subir, parece ser que hay un colegio y eran niños, bueno, niños, jovencitos, con pancartas, todos. Y me dio un vuelco el corazón, que empecé a hacer sonar el claxon y a hacer señales con la mano, con el dedo pulgar para arriba, como diciendo: "Bien, muy bien". No sé de lo que protestaban, pero estaban protestando, se estaban defendiendo. Claro, se montó una algarabía cuando vieron que yo tocaba el claxon y les aplaudía. Eso de verdad me levantó un poco el ánimo, ¿no? De ver que cómo la gente joven, que es la que realmente se tiene que preocupar, que hasta ahora no se está preocupando. Entonces, esa es Anécdota. Para hacer. Igual podería ser, non sei, por conectar un pouco, hai pouco tempo hubo unha folga educativa contra acoso escolar, podía ser Sí, esa? no lo sé, no sé. O sea, el hecho Pero es que se estaban manifestando, fue el hecho que me gustó, que protesten por algo que De no están ver de acuerdo. a movilización. Exactamente. Ni siquiera vi, ni me dio tiempo a leer las pancartas, ni lo que ponían, porque, claro, pasaba con el coche y estaba conduciendo. Pero, en fin, eso. Ben, pois con esta anécdota entón persoal de Alfredo pechamos hoxe este tempo, este programa O Futuro é Hoxe. Seguiremos facendo estas pildoriñas con esa débeda exterior no centro, así que moitísimas grazas como sempre aos tres. Muy bien. Nos non vamos coller baixa, eh? Non? Non, porque non nos las pagan, é dicir, pero Xa non tedes baixa, xa é, non vos vamos. olvidedes, lede hoxe a prensa, entre ayer e hoxe, eso sí que para rematar, o que falaba Tato de que o absentismo laboral e as baixas prolongadas, e a gran preocupación da administración galega é que ahora parece ser que teñen un proxecto, son la hostia, inventan, eso só van pasar los empresarios, é dicir, según os días de absentismo, lle van a baixar o sueldo aos funcionarios, é dicir, e non van a progresar en el escalafón, tela, eh? Y luego viene otra y dicen los sindicatos: "Me cabreo y vamos a salir a la calle, le vamos a subir un 10% en 3 años a los funcionarios". Y muy bien. Está aí en la prensa. É dicir. O deixamos entón con esa nova de actualidade. Ideas para os empresarios. Moitas grazas. Gracias a vos. Empobrecieron salarios, precarizaron empleos, así no salen las cuentas y la hucha sin dinero. Ahora quieren que